Grazas por acompañarnos nunha breve descripción xeral do plan de compensación de Moorleaf. Comecemos cos bonos para membros. Como sabes, cando os clientes comezan, van seleccionar a súa subscripción. Hai 3 abonos para elixir. A subscripción VIP, que custa $19.97 para comezar e, a partir de entón, $19.97 todos os meses. A subscripción Elite, que ten unha taxa de activación de $120 e $119.97 o primeiro mes. Entón serían $239,97 en total ao mes e despois $119,97 cada mes. Se seleccionan a subscripción Elite, podes engadir o complemento único e de por vida Turbo que custa $249,97 e lembrar que é para toda a vida. Iso é unha compra puntual. Se lle presentas a alguén o paquete VIP, gañarás unha comisión de $20 de inmediato. Non obstante, durante o primeiro mes, estes membros non aportarán ningún punto ao plan de pago. A partir do segundo mes, a súa cotización de $20 contribuirá cun punto ao plan de pago. Se alguén se une a unha membresía Elite, recibirá unha bonificación por membro de $40. Ademais, desde o primeiro día, contribuirán con 6 puntos ao plan salarial. Se engaden a actualización única de Turbo á súa subscripción Elite, iso supón unha bonificación adicional de membro de $40. Non se engaden puntos adicionais ao plan de pago do complemento Turbo, xa que é un pago único. Así que ten en conta que a subscripción VIP vale un punto despois do segundo mes e a subscripción Elite contribúe inmediatamente con 6 puntos ao plan de pago. O que quero rematar e salientar de verdade é a importancia de comprender a bonificación de inicio rápido. Ao comezar rexistrando 2 membros Elite nos primeiros 14 días, gañarás unha bonificación de inicio rápido de $150 adicionais. Isto é xenial para aqueles que queren moverse rápido. Se consegues isto en 7 días en vez de 14, seguirás recibindo a bonificación de $150 e terás a oportunidade de restablecer o reloxo de 7 días e gañala de novo. Entón, se traes outros 2 membros de Elite na segunda semana, gañarás outros $150. Fallo de novo nun terceiro período de 7 días e gañarás outros $150. Iso supón un total de $450 en bonificacións nos primeiros 21 días despois de lanzar o teu negocio. Ten en conta que recibirás a metade da bonificación ao cualificarte. E a outra metade na renovación. E ademais destas bonificacións para membros, tamén alcanzarás o rango de prata de inmediato e obterás os teus $120 de ganancias mensuais. Entón, ese é o plan de pago para ti en poucas palabras. Agardamos con impaciencia conectarnos, gañar cartos e viaxar polo mundo xuntos. De acordo, entón as bonificacións para membros son unha forma de cobrar. A seguinte forma de cobrar son os teus residuos de subscripción. Isto débese aos teus esforzos persoais. Estes son membros que presentas persoalmente. Un vez que teñas 10 membros, non importa se está na plataforma VIP ou na categoría de Elite, recibirás o 10 da súa cota de renovación mensual. Entón, gañarás $2 coa subscripción VIP e $12 coa subscripción Elite. A medida que aumenten os membros inscritos a título persoal, esa porcentaxe tamén irá aumentando. Como podes ver, cando xa presentas máis de 100 membros, xa estás a ver o 25 das súas renovacións de subscripción mes tras mes. Entón, esa é outra forma en que cobramos polo noso esforzo directo presentando persoalmente aos membros. A seguinte bonificación da que falaremos é esta bonificación que tamén está conectada ao teu equipo de inscripción. O teu equipo de rexistro está formado polas persoas que presentaches persoalmente, así como polas que presentaron eles, e así sucesivamente. Como ascender de rango, explicarei como podes conseguilo na seguinte sección. Sempre que alguén se una a ti para unha subscripción Elite, recibirás unha bonificación adicional ademais da túa bonificación directa. Entón, supoñamos que rexistras un novo membro nunha subscripción de Elite. Recibes unha bonificación de membro de $40 porque se uniron como membro de Elite, pero como es un embaixador prata, recibirás $10 adicionais.
Agora supoñamos que subes de rango para converterte en embaixador de Xade e logo alguén a quen presentas persoalmente avanza de rango. A prata rexistra unha nova membresía de elite. Por rexistrarse como membro de elite, gañará unha bonificación de membro de $40 de inmediato. Tamén recibirán $10 adicionais por estar no rango de prata. Pero como agora és o embaixador de Xade máis próximo, agora recibirás $40. Por que estás a gañar $40 aquí? Por que xa están a recibir $10 deses $50? Agora, supoñamos que non tes ninguén clasificado entre ti e a nova inscrición elite, e o teu embaixador inscrito persoalmente inscribe unha nova subscrición elite. Ao ser a única persoa clasificada nesa liña de negocio, vas recibir os $50 completos. E como podes ver, a medida que subas de rango, esas bonificacións de creación de membros comezarán a aumentar. Se tes o mesmo rango que o membro que te rexistrado persoalmente, a bonificación total do construtor irá para el xa que ti tes o mesmo rango. Por iso animámosvos a que sempre intentes manterte un rango por diante para que sigas conseguindo estas bonificacións de construtor. Agora pasemos aos residuos de equipo dual. Os residuos do equipo dual son a base do noso plan de compensación residual. Foron deseñados para recompensarte a medida que creces en rangos e te desenvolves como líder. Falemos de como se ascende de rango, ao que nos referimos. Chamámoslles os nosos residuos de equipo dual. Pensa niso así. Tes un equipo de dereitas e un equipo de esquerdas. Sempre que traias a alguén ao negocio e o inscribas directamente, inicialmente irá a un tanque de retención. Despois tes que colocalos no seguinte lugar disponible ou nalgún lugar do teu equipo dereito ou do teu equipo esquerdo. O que tes que facer para alcanzar o primeiro posto de prata é acumular 18 puntos. Se lembras, a subscrición VIP dache un punto a partir do segundo mes e a subscrición Elite outórgache 6 puntos de inmediato. Para acadar 18 puntos, simplemente podes rexistrar 3 novos membros na subscrición Elite. A membresía de Elite vale 6 puntos e conseguir 3 membros daráche un total de 18 puntos. No momento en que alcances iso, comezarás a recibir $4 ao día. Verás que cae na túa oficina traseira. $4, $4, $4. En esencia, iso daráche un residual mensual de $120 sempre que sexas prata. Agora, a medida que comeces a traer máis embaixadores ao negocio, e eles deciden construir o negocio, e eles tamén traen máis embaixadores e membros ao negocio, comezarás a acumular máis puntos. Como podes ver aquí, unha vez que conseguiches 72 puntos, xa acadaches o rango de ouro. Iso poden ser 6 membros de elite dun lado e 6 do outro. Membros de elite do outro lado do equipo dual. Entón, o total do volume que vostede e o seu equipo de rexistro achegan, agora van pasar de $4 ao día a $10 ao día, o que lles dá unhas ganancias residuais mensuais de $300. É importante sinalar que os teus equipos duplos deben estar equilibrados en ambos os dous lados para acadar unha clasificación. Os puntos do teu equipo esquerdo contan ata o 50% do total de puntos necesarios para a clasificación. Os puntos do equipo correcto tamén contarán ata o 50% do total de puntos necesarios. Usemos o rango de Xade como exemplo. Para acadar o rango de Xade, necesitas 700 puntos en total. Isto farache gañar $40 ao día ou $1.200 ao mes. Debes ter 350 puntos no teu equipo dereito e 350 puntos no teu equipo esquerdo. Por exemplo, ter 400 puntos nun lado e 300 no outro non che dará dereito a participar. Debes ter o 50% do volume requirido en cada lado, 350 puntos en cada un. Aínda que poidas ter 500 puntos nun lado e 350 no outro e seguir cualificando, é esencial manter este saldo de 50 e 50 durante todo o plan de pagos. Para os 3 primeiros rangos, prata, ouro e platino, os puntos deben vir dos puntos do teu equipo de inscrición. Iso significa os membros que inscribas persoalmente e os membros que inscriban, e así sucesivamente, lembrando de equilibralos 50 e 50 á esquerda. Calquera das dúas pernas. Unha vez que alcances o platino, podes contar ata o 50 do teu volume a partir do que chamamos pillover. Os pillover consiste nos puntos xerados polo teu patrocinador, ou o seu patrocinador, esencialmente a túa liña ascendente. Mentres traballas na construción dos teus puntos de equipo dual, a túa liña ascendente tamén pode colocar membros nos seus equipos dereito e esquerdo.
Despois de acadar o platino, podes incluir ata o 50. Agora repasemos as bonificacións de aumento. Esta é unha boa maneira de comezar a aumentar o teu salario semanal e deixar que os embaixadores a tempo parcial obteñan ingresos a tempo completo. Unha vez que alcances o rango de ouro no teu negocio, desbloquearás as bonificacións de impulso. Esta é unha bonificación semanal e tes que mirar os puntos acumulados de luns a domingo. E reiniciábase cada semana para sempre. Se entre ti e o teu equipo de inscrición acumulades 36 puntos cun máximo de 18 puntos por etapa do equipo de inscrición, agora serás recompensado cunha bonificación de $600. Pagaránse $300 ao cualificarse, a continuación, $300 ao renovar o mes seguinte. Unha vez que alcances o rango Platinum, poderás participar na bonificación Platinum Boost. O equipo de inscrición acumula 72 puntos nunha semana, de luns a domingo, restablecéndose cada semana, para sempre, cun máximo de 36 puntos por etapa de inscrición, recibirás $1.200 adicionais. Así é, $1.200 por semana, $600 pagaránse ao cualificar e os $600 restantes ao renovar. Os puntos restablecense a cero todos os luns pola mañá. Este é un obxectivo polo que ti e o teu equipo podedes traballar para acadalo semana tras semana. Ben, entón imos pasar á seguinte bonificación que imos tratar. E chámase a bonificación presidencial. Isto é unha vez que te convertas en parte dos embaixadores do noso club presidencial. Agora, o que chamamos presidencial é unha vez que alcanzas o rango de Jade. Isto é o que se clasifica como rango de liderado e convértete nun embaixador do club presidencial dentro da Moore Life Company. Unha vez que sexa Jade ou superior, recibirás o 20% dos puntos da túa segunda etapa como bonificación. Por exemplo, se tes 1.500 puntos nun lado e 1.000 puntos no outro, a túa perna menor ou segunda perna é a que ten 1.000 puntos. Gañarás o 20% deses 1.000 puntos, o que equivale a $200 adicionais que che pagarán ese mes. Outra bonificación moi emocionante é a bonificación do coche, coa que podes gañar $500 para un coche. Hai algúns criterios. O vehículo debe ter menos de 5 anos. Debe ser de Mercedes-Benz, Audi ou BMW e debes mostrar o adhesivo de vida Moore para cualificar. Necesitas 300 puntos de equipo de inscrición cun máximo de 100 puntos por etapa. Isto é independente dos teus equipos residuais duplos, equipos dereito e esquerdo, e refírese ás etapas do equipo de inscrición. Podes contar ata 100 puntos en cada etapa para clasificarte. Pola bonificación de $500 para o coche. Alternativamente, podes optar por recibir $250 en efectivo. A continuación, repasemos as bonificacións puntuais por logros de rango. Ao alcanzar o rango de platino, serás recompensado cun vale de experiencia de vida de $300. Isto é fantástico porque che permite experimentar verdadeiramente o valor da empresa e compartir a túa experiencia facendo unha viaxe de experiencias vitais. A empresa inviste fortemente nos embaixadores de Moore Life, co obxectivo de converter as persoas en verdadeiros líderes que logo poidan investir de novo nos seus propios equipos. Se tes a cualificación de Jade, a empresa recompensarache cun retiro de fin de semana e formación impartida polos que máis ingresos obteñen e por empresas, que investirán no teu desenvolvemento nun ambiente fenomenal. A medida que continúas a facer medrar o teu negocio e a adquirir máis clientes, os teus ingresos e a túa clasificación tamén seguirán aumentando. Convértete en Ruby e gañarás a experiencia de CEO. Trátase dunha viaxe a Miami con voos para 2 persoas, aloxamento nun hotel de 5 estrelas, unha cea privada con noso director executivo, Johnny Asurov, e un vale de $2.000 para gastos relacionados co estilo de vida miamés. Se chegas a un nivel aínda máis alto, poderías gañar un coche de luxo e incentivos económicos. Que tal un superdeportivo, un Ferrari ou un Lamborghini? Ou incluso unha casa d$1 millón pola bonificación por logros de alto rango da nosa empresa. Así é, unha casa comprada pola empresa ao teu nome.
Nurlife realmente devolve o seu esforzo ás persoas que destacan no negocio, e tamén temos recoñecementos fantásticos por logros, desde anéis ata reloxos Rolex. Tamén podes afondar nos diferentes requisitos de rango nesta páxina.